pregunta eterna, aburrida, non? De se os homes e as mulleres poden ter unha amizade. Eu sempre crin que sí. Porque eu que son tan feminista, tan non sei que falo no xeral, porque eu moitas das polémicas foi en Twitter. A ver, a min Twitter limita as palabras, sabes? Ou seja, non podo colocar un not all men. Hai excepcións, sempre. Pero eu sempre tiven amigos. Amigos de verdade, cos que non tiven nada, nin había intención, que na duración da amizade eu tiven parella, e logo non a tiven, el tivo parella, e xa está. Non hai moitos anos, pregunteille a un que foi moi amigo meu durante anos, cando éramos novos, viámonos todos os días e facíamos moitas cousas xuntos. Eu pregunteillo así: ti algunha vez, pois me viches aí como unha candidata? E ele explicoume moi ben, non? Di, non, porque a veces cando a amizade é tan potente, xa non o plantexas. Non o plantexas. Unha forma fea de dicilo sería, pois xa te ve como un home. Unha forma moi fea de dicilo, pero é como que a amizade está aquí, sabes? E a outra parte, pois non entra. Por outra banda, pasoume que un home que eu valorei moito, un día dixo que a evolución natural da amizade entre un home e unha muller é acabar liándose. Sexa por non me acordo ben como o dixo, non? En plan, saes un día, tomas algo, como bebeches demais, que isto xa que me parece, sabes, como tan estereotipado e tan culturalmente aceptado, pero con cero cuestionamento nin da túa capacidade, non? De ver a unha muller como a un ser humano antes cá. E a min isto vooume a cabeza. E aí reconfirmo que podo falar no xeral, porque é certo que eu tiven amizades, pero que sempre son moi contadas. Homes que xenuinamente pois lles interesou o meu intelecto e a miña parte humana, sabes? Porque na outra parte, na parte do amor ou do vínculo afectivo sexual, sí, vale, ten que haber atracción e todo o que ti queiras, sí? Pero aí hai unha elección e hai unha busca e hai un... Non é tanto o namoramento como eu quero construir con esta persoa algo máis. Porque agora está a parte humana e hai atracción tamén. Pero todo iso aliméntase. Daquela esta idea de que o natural é que te acabes liando cun tipo se compartes moito con el, é un pensamento misóxino, sí, misóxino, un pouco incel tamén, cando ven dun tipo así. Quero dicir, a min isto foi como un home, non un chaiñas, senón un home, bueno, aparentemente intelixente, intelectualmente capaz, culto, lido. Logo dixen, ves, pero cando hai misoxinia aí na súa estructura, esa misoxinia non se traballa, senón que se reforza transformándoa. Agora teño un discurso moito máis aceptable, porque hai uns anos o feminismo puxome aí contra as cordas, mudo yo traxe a miña misoxinia. Isto ten que dar para pensar. Para min pareceme, e sí que é certo que os ambientes de socialización mixta, eles sempre están sexualizando as mulleres. Non hai un interés xenuíno en ti como a persoa. E aí está a idea. Estou aquí e todo o que vexo de arredor, mulleres, son candidatas. Ou non. Mas se non son candidatas, ao mellor, pois o interés decae. Porque para que me vou poñer a falar cunha muller de temas trascendentais e todo, se logo non a vou meter ao quente?
ou se non hai unha posibilidade. Ou mesmo a validación, é dicir, a amiga, que se fala moito da frianzón esta, a amiga que sirve para validar o meu ego porque eu sei que a ela justolle. E teño-a sempre aí. É unha especie de reserva de alimento para o meu ego. Eu isto tamén o vin claramente, foi como puf. Sí? E pareceme realista, sabes? Non é misándrica. Mira, non. Misóxino ti. Que crees que as mulleres, cando nos relacionamos con vós, hai que colocarnos en posible candidata a metela ao quente. E ningunha é xenuinamente a túa amizade. Quero dicir, este home en concreto. Dijo, hostia, eu non pensaba isto de ti. Eu sí que quería, porque eu sí creo que un home e unha muller poden ter unha amizade totalmente xenuína e que, se o miramos desde o punto de vista como a feminista que son, pode ser moi enriquecedor, non? Hai pouco, o meu amigo Paulo describíame, non? Como un pouco esa deconstrucción, non? Como eu, hai cousas que traio, non? Que son culturais, e son crítico, e o primeiro xa as vou revisando en min, e vexo as miñas amizades, non? Outros homes, e doulle unha volta a iso. Daquela pode ser moi enriquecedora esa amizade, onde as dúas persoas, pois, usan ese intelecto non para transformar na superficie as cousas esenciais, senón para cuestionalas, e mudar realmente a túa estrutura, o teu discurso, e vivir en coherencia. Pois sí que creo daquela cando se topa un home que ten, ou seja, este simplismo, pero simplismo cómodo e cruel. Non, é que o normal é que un home e unha muller, dixo, porque eu xa non quero ser amiga túa, nunca. Porque aquí a información xa está clara, sabes? Xa non quero tampouco que me relacionen contigo, porque dou por feito que todas as mulleres que están de arredor de ti, ou hai tonteo, ou houbo algo, hai esta... Por iso digo, eses ecosistemas de socialización mixta, hai sempre tensión sexual, sí? Resolta por resolver, ou que se resolviu sabe Dios como. Eu non quero, porque todas esas mulleres de arredor de ti vanme ver a veces como a unha competidora. Si son mulleres moi adaptadas a esta socialización, van ver en min unha competidora. Por iso é necesario, para min, e iso aí é onde entra esa soidade ética, con esa parte de xénero feminista na que eu preciso que non se me relacione con eses comportamentos. Porque sí, por dignidade, é como non sei, a xente que non vai á igrexa, non entra, nin o día dun enterro, e queda fora, por moito que sexa alguén, porque quere reafirmarse en que non está, non, por exemplo, de acordo co catolicismo, pois esa persoa non son eu, non? Que teño unha lectura que podía falar disto, diferente do catolicismo coa parte social e cultural. Pero eu si son a persoa que non quero que se me relacione, nin que se pense que eu son unha opción para os homes que están de arredor de min, que son ningún tipo de candidata, que son que teño un tonteo, ou non quero, porque se teño un tonteo, entendas? Se estou construindo algo, eu quero que se saiba. E non me importa, pois aí a min gústame o paisano, ou temos unha relación, ou gustaríame ter unha relación, sí? Mais esa ambigüedade non cabe xusto na miña estructura e na miña ética. Sí, é isto. E daquela son moi cuidadosa en como me relaciono cos homes. Non é unha cuestión de medo, é unha cuestión de dignidade e de ética. Sabes?
coidadosa neste sentido. No medo, pois tamén, a ver, é certo que se nos educa no medo aos homes. E aí tamén podemos falar moito diso. Quen nos educa no medo aos homes? As nosas nais ou tamén os nosos pais? Así que se nos educa. Pero non, eu falo dunha cuestión máis fonda ca ese medo. E non che teño medo ningún, non és un tipo perigoso, non és un agresor no sentido estricto, mas sí que, para min, hai unha microagresión, ou non tan microagresión, sí, no que me estés tratando con esa misoxinia, como a unha candidata. Que agora tomamos algo e ti, ao mellor, non tes nada comigo, pero estás te ubicando no mundo como, mirade, eu teño todo isto, todo este harén. Vale, pois a mí non me tes. Eu isto sí que o fago. E fago desde un convencimento fondo de que non é misandria, que é dignidade, e que é ética. Ética feminista. É vivir en coherencia co meu discurso feminista desde a dignidade, non desde o victimismo.